A provincia de Pontevedra é máis segura que o ano pasado. Entre os meses de xaneiro e agosto a criminalidade descendeu tanto nas cidades como no territorio rural. Dende a subdelegación do Goberno apuntan que a taxa pontevedresa está moi por debaixo da do conxunto de España. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos máis datos do que deu de si esta Xunta Provincial de Seguridade. Antes repasamos outras novas en titulares. Arde en Pontevedra unha casa abandonada situada entre as rúas Casimiro Gómez e José Malvar. Aínda que a infravivenda está ocupada, o incendio non deixou ningún ferido. A Garda Civil de Noia localiza unha plantación de marihuana en 2 invernadoiros. Unha chamada anónima foi a que alertou os axentes. O BNG leva ao Parlamento a problemática situación pola que atravesa a flota do cerco. Os nacionalistas reclaman máis cota para a sardiña e o xurelo. Pontevedra será esta fin de semana a capital da cultura friki. O recinto feiral acolle unha nova edición do Lerezap, centrada na cultura friki e dos videoxogos. Máis dun milleiro de persoas participarán na carreira solidaria de Leo en Meis. Recadará fondos para a enfermidade de Dent e os nenos oncolóxicos da área de Vigo. Estamos nas novas do día, comezamos. Arde en Pontevedra unha casa abandonada situada entre as rúas Casimiro Gómez e José Malvar. O lume comezou a primeira hora da mañá ao redor das 8, provocando unha intensa fumareda que alertou os veciños da contorna. Aínda que o inmoble estaba en estado de abandono, nel vivían varias persoas. De feito, todo apunta que o incendio puido iniciarse cando intentaron quentar o espazo, pasando as lapas, os colchóns e sofás que tiñan no interior desta infravivenda. Así as cousas, os ocupantes conseguiron abandonar o edificio a tempo e non houbo que lamentar danos persoais. Ata a zona desprazáronse dotacións do Corpo de Bombeiros de Pontevedra que conseguiron controlar o incendio con rapidez, aínda que continuaron no punto durante varias horas para refrescar os cascallos. A criminalidade descendeu na provincia de Pontevedra entre os meses de xaneiro e agosto. Así o apuntan os datos achegados na Xunta Provincial de Seguridade celebrada esta mañá. Segundo as estatísticas no ámbito urbano correspondente á Policía Nacional, a baixada acada un 0,54%. Así, na zona das comisarías de Pontevedra, Vigo Redondela, Vilagarcía e Marín, pasouse de 12.149 delitos entre xaneiro e agosto do ano pasado a 12.084 no mesmo período deste 2024. No rural, territorio adscrito á Garda Civil, a baixada é dun 1,56%. Dos 9.742 delitos no 2023, os 9.590 neste exercicio. Dende a subdelegación do Goberno creen que estes datos demostran que a provincia de Pontevedra é un territorio moi seguro, cunha taxa de criminalidade moi por debaixo dado conxunto de España. Na Xunta Provincial de Seguridade valorouse especialmente o descenso nos casos de malos tratos no ámbito familiar, categoría que engloba a violencia de xénero. Aquí hai unha baixada dun 14% no territorio da Policía Nacional e dun 7% no da Garda Civil. A Garda Civil de Noia localiza unha plantación de marihuana en 2 invernadoiros propiedade dun veciño da localidade. Unha chamada anónima dun particular foi a que desencadeou a investigación por parte do Instituto Armado. A patrulla fiscal e de fronteiras da Garda Civil de Noia investigou a un veciño da localidade ao que lle atoparon unha plantación de marihuana nuns invernadoiros da súa propiedade, a carón da súa vivenda. Foi unha chamada anónima dun particular o que dou pé á investigación, que permitiu localizar a dita plantación. Os axentes do Instituto Armado tiveron que solicitar a correspondente autorización xudicial para poder acceder á finca, e unha vez alí puideron comprobar a existencia de varias plantas de cannabis con abundante floración, procedendo á súa tala e traslado a dependencias oficiais. O peso do material incautado roldaba os 14 kilos.
Seguimos agora en Ribeira. Ali a Policía Local vai desenvolver unha campaña especial de calmado do tráfico que se prolongará por un período duns 15 días. O obxectivo da campaña non é outro que mellorar a seguridade viaria nas contornas escolares en aquelas zonas do centro urbano onde se detectaron reiterados excesos de velocidade. Para levar adiante, a Policía Local empregará dispositivos de control móviles. Segundo informaron fontes do Concello, a campaña ponse en marcha logo de escoitar as queixas das AMPAs e as comunidades escolares, así como tamén de numerosos veciños que reclamaban medidas para calmar o tráfico. Dende o Executivo Local faise un chamamento á colaboración cidadá, lembrando a importancia de respectar as normas de circulación, especialmente nas zonas sinalizadas e de alta concorrencia. Falámoslles agora da actualidade do mundo do mar. O BNG leva mañá ao Parlamento a problemática situación pola que atravesa a flota do cerco polo reparto das cotas. Os nacionalistas acusan os gobernos central e autonómico de abandonar a este sector, reclamando unha nova negociación dos TACs. O BNG levará mañá ao Parlamento a crítica situación pola que atravesa a flota do cerco, cun número importante de barcos amarrados a porto a estas alturas do ano, como consecuencia das raquíticas cotas en especies como a sardiña, o xurelo ou a xarda. Os nacionalistas culpan desta situación tanto ao goberno central como ao autonómico, que están a dar, segundo eles, unha vez máis as costas ao sector, os que lles pide unha renegociación das actuais cotas, na busca dunha solución máis ventaxosa para a flota galega. Aquí nos entendemos que existen, polo que sabemos, que existen informes científicos donde demostra que a biomasa, sobre todo de sardiña, se está recuperando e, polo tanto, o que hai é que exixir, agora xa de cara á negociación de cotas do 2025, o que hai é que exixir máis cotas de sardiña, en este caso, para Galiza. E logo hai unha distribución desas cotas, que a fai o Estado español. O Estado español, de todas as cotas que ten para todo o Estado, reparte, de maneira que a todo o Cantábrico, é dicir, Galiza, Asturias, Cantabria e o País Vasco, ten repartidas 8.100 toneladas de sardiña este ano 2024. Mentres tanto, no Golfo de Cádiz, que teñen 76 barcos, menos da mitade dos que ten Galiza, que está alrededor de 150, resulta que lle corresponden 6.300 toneladas. Galiza agotou a súa cota e está comprando cota ao Golfo de Cádiz, cuestión que, como todo mundo entenderá, os recursos que hai no mar son públicos e pode dar lugar á especulación. E significa, ademais, que o que non poda comprar a cota está amarrado a porto. Pero non só iso, os nacionalistas exixen tamén o pago inmediato aos afectados das axudas do 2023 polo paro biolóxico do xurelo, que a día de hoxe aínda non percibiron. O ano pasado houve un recorte do xurel, que é unha especie obxectivo da frota do cerco, de un 95%, é dicir, deixou de ser especie dirixida para pasar a ser especie de pesca accidental. Ben, foi un paro obrigatorio e tiñan que pagarlle ese paro, en este caso o goberno do Estado, pois ben, un ano despois siguen sin cobrar esa axuda. Isto clama ao ceo. Luz verde da Corporación de Pontevedra nova ordenanza de residuos. A cuestión saiu adiante cos votos do BNG e do PSOE e a abstención do Partido Popular. Así as cousas non estivo exenta de debate. Os partidos da oposición reclamaron ao Executivo que dunha vez por todas saque adiante un novo contrato do Servizo de Xestión de Residuos. Había que abrir camiño, creo que é unha boa ordenanza, prudente, por outro lado, pero unha boa ordenanza para aumentar, para ir no camiño de un tratamento dos residuos respetuoso co medio ambiente, incluso que se aproveiten como recursos. A separación avance, non todo o que teña que avanzar é que dentro de pouco tempo poidamos dicir que a sociedade de Pontevedresa e a actividade económica pontevedresa pois está pola economía circular, está por aproveitar os recursos e sobre todo está por non contaminar o noso planeta. Esta ordenanza non terá sentido ningún se non temos un novo contrato de xestión de residuos. Leamos a 6 prórrogas, camiño de outra máis, me temo, esperemos que non,
Quero aproveitar hoxe para facer un novo ofrecemento. Conte con nós para ter un novo sistema de xestión que o mellor non é o que estamos buscando agora. Ordenanza necesaria para ir adaptándose a la nueva normativa, pero que, lamentablemente, sin un nuevo contrato de basuras, va a ser muy difícil de cumplir con los objetivos. Parece que este gobierno local solo ve prioritaria una ordenanza que saca adelante en 10 meses y no de renovar una vez por todas un contrato que lleva ya demasiadas prórrogas y que sigue demostrando día a día que es ineficiente, con una ciudad sucia y una capacidad de recogida de los contenedores claramente insuficiente. Outro punto quente do debate no pleno desta mañá centrouse na situación de Venezuela tras as últimas eleccións. O Partido Popular levou a orde do día unha moción sobre este tema. Nun teatro principal con presenza de venezolanos residentes en Pontevedra, o PSOE acusou os populares de levar o asunto á sesión plenaria para desgastar o goberno de Pedro Sánchez. Pola súa banda, o BNG rexeitou a moción insistindo no seu posicionamento a favor de respectar a soberanía das nacións. Esta postura foi criticada polo voceiro do PP. Rafa Domínguez acusou os nacionalistas de apoiar un ditador. Esta intervención provocou a participación no pleno do alcalde. Miguel Anxo Fernández Lores cualificou o discurso de Domínguez de demagoxia vomitiva. Ademais, a corporación sacou adiante unha moción de BNG e PSOE para que se desdobren dúas aulas na Xunqueira 1 e 2, porque incumpren, din, as ratios da Xunta de Galicia. No patio de butacas houbo tamén representación das familias afectadas. O campo de fútbol de herba artificial da Fieiteira conta con novos aseos e cantina. Con esta actuación, que supuxo un investimento de 83.000 euros, o Concello de Ribeira avanza na mellora das instalacións deportivas do municipio. Xa están rematados os novos aseos do campo de herba natural da Fieiteira. A instalación conta ademais cun novo espazo para a cantina grazas a un investimento total de máis de 80.000 euros. Acabamos de renovar, acabamos de facer unha construcción no campo de herba natural da Fieiteira, unha actuación valorada en 83.000 euros que consistiu na creación duns aseos para que as persoas que acoden á Fieiteira poidan ter uns aseos renovados e sobre todo aquelas persoas que acoden ao campo de herba natural. E ademais diso, pois unha cantina que lle facilitará aos clubs deportivos poder facer venda de bebidas cando haxa algún tipo de evento deportivo. O Concello continúa así coa súa aposta por mellorar as instalacións deportivas de todo o municipio de xeito progresivo, priorizando as actuacións máis urxentes. Queremos destacar o noso compromiso co deporte e tamén coa mellora das áreas recreativas de maneira progresiva, porque sabemos que os fondos non son ilimitados e, por tanto, temos que facer un bo uso deles e estamos actuando naquelas zonas que están máis degradadas e que presentan pois, un deterioro evidente e que queremos seguir actuando ao longo deste mandato para que, cando finalice, pois, poidamos ter unhas instalacións deportivas exteriores pois o mellor cuidadas posibles. Cambados aposta por transformar o Porto Vello nunha mariña tradicional. Dende o Concello explican que xa estableceron conversas con Portos de Galicia, propietario do espazo. De conseguir luz verde, iniciaríase a redacción dun proxecto técnico completo, partindo dunha proposta realizada polo Clube Mariño Salnés. Entón quero asumir aquí o compromiso público de que o Concello de Cambados, a Concellería de Patrimonio, vai iniciar os trámites coa Xunta de Galicia, con Portos, para que o mollente pase a ser unha mariña tradicional. Vale, temos un boceto do que eles fixeron no seu día, a partir de aí vamos a traballar e vamos a empezar cas reunións previas para ver se estamos quen de conseguir que a Xunta pois vexa que ese Portos de Galicia vexa que ese é o sitio idóneo para facer eso. Para ter esa mariña tradicional no Porto Vello de Cambados, porque é o sitio idóneo para realizar actividades tanto de escola de vela, como bautismos de mar, como concentración de embarcacións tradicionais, que, bueno, nos últimos anos pois cada vez están indo a máis, non? González explicou que converter o peirao en forma de T non suporía un investimento elevado. Así substituiríanse os farois e a baranda por outros dun deseño máis antigo e derrubaríase o peto. Os amarres pola súa banda faríanse a través dun pantalán móvil cunha vintena de puntos. De cara ao futuro tamén se plantexaría a creación dunha nave de invernaxe para os clubs da vila. Precisamente este sábado 28 o Club Mariño Salnés organiza unha xornada de iniciación da súa escola de vela de navegación tradicional. A
Haberá 12 prazas cun prezo de 60 euros por persoa, incluindo xantar, seguro e a cota de socio pro que resta de ano. A formación mesturará clases teóricas e prácticas que se impartirán no Pantalán de San Tomé. Tempo para publicidade, voltamos de contado. Os días 4 e 5 de novembro, a Casa das Campas de Pontevedra acollerá a primeira edición do Congreso Internacional de Creatividade, iniciativa impulsada polo Campus Crea co apoio da Deputación de Pontevedra. A cita centrarase na creatividade como motor de investigación en 4 eidos: a comunicación, o deseño, a arte e a educación. O programa é intenso, son 2 días nas que intercalamos as charlas, e as charlas, os ponentes, foron seleccionados polo Comité de Dirección do Campus Crea. Que significa isto? Que levamos traballando pois de forma interdisciplinar durante varios meses para atopar aos máximos exponentes en cada caso para falar sobre como a creatividade ten influído nos ámbitos nos que aquí formamos aos futuros profesionais e que incidencias ten, non? Nestas 2 xornadas pasarán pola Casa das Campas varios profesionais e académicos de diferentes áreas presentando investigacións que conecten a creatividade cos 4 eidos do proxecto de especialización. A conferencia inaugural correrá a cargo de Francisco Javier Corbalán, profesor da Universidade de Murcia, que se centrará na creatividade e a educación. En canto ao bloque de creatividade e deseño, terá como protagonista o deseñador Javier Jaén. Ricardo Marín, catedrático da Universidade de Granada, encargarase de conectar a creatividade coa arte, mentres que as publicistas Mónica Moro e Raquel Martínez farán o propio coa comunicación. Tamén se proxectará o documental Échale huevos de Laura Pintos, que participará nun coloquio sobre creatividade transformadora con Iria Otero e Andrea González, responsables das axencias Piki Branders e Tío Phil. Os amantes da cultura friki teñen unha cita esta fin de semana en Pontevedra. O recinto feiral da cidade volve a coller o Lerezap, o salón dedicado aos videoxogos, á cultura xaponesa e ao ocio alternativo. Pois este proxecto é todo como novo para nós, somos unha asociación pequena pero moi ambiciosa, cunha ilusión moi grande para traer un evento das características que ten a Lerezap para Pontevedra, que non quede este tipo de eventos nas cidades grandes galegas. Creemos que Pontevedra é unha cidade moi potencial para facer este tipo de eventos, o fixemos xa no 2022 ca primeira edición e vemos ano tras ano que estamos medrando en canto a asistentes, en canto a colaboradores, en canto a xente que se implica. Como novidade este ano estreanse 2 áreas temáticas. Unha delas céntrase na saga de Star Wars, que acollerá duelos e obradoiros para crear sables de luz. A outra dedicarase á cultura K-pop con actividades que inclúen o concurso de Dance Cover. Ademais, repetirán a zona de consolas con xogo libre e torneos, a zona de PCs, a de xogos de mesa, a dedicada a xogos indies e a de stands, con máis de 60 postos de artistas e comerciais. A programación complétase con charlas, obradoiros prácticos e mesmo unha mesa redonda na que profesionais do sector debaterán sobre os desafíos actuais e futuros da industria dos videoxogos. Co gallo da celebración do Día da Saúde Mental, a Asociación Acreva organiza un concurso de relatos breves en colaboración co Concello de Ribeira. Haberá diversas categorías para mozos e adultos que deberán abordar a temática da saúde mental dende diferentes puntos de vista. A saúde mental será a temática do primeiro concurso de relatos breves Ecos da Mente que convoca a Asociación Acreva en colaboración co Concello de Ribeira. Ademais de conmemorar o Día Mundial da Saúde Mental que se celebra o 10 de outubro, pretenden con esta iniciativa implicar a mocidade e coñecer o seu punto de vista nesta complexa problemática. A idea é que verse sobre aspectos da saúde mental, non sobre
a mocidade, non? Neste caso, pois, que ideas ou que suxerencias ten arredor, vale, da saúde mental. Parécenos que é un xeito tamén de falar da saúde mental dun xeito así máis distendido, danos a sensación de que pode ser unha actividade que ao final repercuta positivamente, non? En poñer, non, o punto de mira na saúde e nas persoas mozas. Ademais de convidar aos centros educativos, poderase participar tamén no certame de xeito libre, nas distintas categorías para mozos e adultos. Haberá premios para os gañadores en cada unha delas, consistentes en vales de compra e lotes de artesanía da asociación. Vai a ser uns traballos que se van a ofertar a colexios, pero tamén ao público en xeral, poderán participar todo o que queira, e basearánse cunha temática que trata sobre a saúde mental en todos os seus aspectos: enfermidades, estigmatización e presuízos, así como todo relacionado aquilo con nesta temática. O prazo de presentación rematará o 16 de outubro e a entrega de premios realizarase o día 25. Os traballos non deberán exceder as 1000 palabras, incluindo o título. Os interesados poderán consultar as bases na páxina web do Concello de Ribeira ou da Asociación Acreva. Ribadumia prepárase para ir de festa. Fará cunha dobre celebración. Esta fin de semana, o 29 de setembro, o Centro Social de Barrantes acollerá a 18ª edición do Festival de Habaneras, en recordo de Tucho Sineiro. A partir das 7 da tarde actuarán a Coral Polifónica Municipal da Illa de Arousa, a Coral Polifónica da Confraría de Pescadores San Martiño do Grove e o Grupo Folk Añoranza de Ribadumia. A seguinte cita será o 12 de outubro, coa celebración da 19ª Festa da Vendima. A xornada comezará ás 11 con salvas de bombas e alboradas cos grupos de gaitas volandeiras de Cambados e os carballeiras de Vilariño. Xa unha do mediodía na Capela de Barrantes haberá misa cantada na honra de San Miguel, patrón das uvas. Seguiránlle a procesión, a degustación de boliños preñados acompañados de tinto e a comida de confraternidade a partir das 3 da tarde. Tamén se entregarán os premios aos socios que cumpren 80 anos e actuará o trío digital. As invitacións para asistir poden retirarse antes do día 5 na Mercería Marisé ou chamando o teléfono 633 790 121. Xa non cabe máis xente neste local para celebrar este xantar de confraternidade. Cada ano vai a mellor e agradecer a toda a xente que queda contenta. O Salnés en xeral e a vendimia vivimos prácticamente todos os veciños, e en particular Ribadumia pois é un dos atractivos tamén, pois atractivos económicos moi importantes e da que prácticamente todos os veciños pois nos sentimos vinculados. É difícil que non haxa unha casa en Ribadumia que non teña pois a súa plantación e a súa produción pois vitícola. Máis dun milleiro de persoas participarán na segunda edición da carreira e andaina solidaria de Leo no Concello de Meis. A cita celebrarase o 29 de setembro. Arrancará ás 9 da mañá coa andaina de 6,5 km partindo dende o campo da feira e continuará ás 11 coa carreira de adultos de 5 km. Este ano apadriñarán a carreira o actor Carlos Blanco e a padexeira e medallista olímpica Teresa Portela. Ademais, participará o corredor da Illa de Arousa, Pablo Otero. A recadación destinarase á Asociación Galega da Enfermidade de Dent e a Bicos de Papel, que apoia as familias de nenos e nenas oncolóxicas da área sanitaria de Vigo. A carreira e andaina solidaria de Leo está impulsada polos pais do pequeno Leo, falecido hai 2 anos, co obxectivo de seguir visibilizando as enfermidades raras. Vilagarcía acollerá o remate da marcha ciclista unificada de Special Olympics Galicia. A cita celebra a súa 12ª edición cun percorrido que levará os participantes polas 4 provincias galegas. Comezará en Burela, en Lugo, o vindeiro 3 de outubro e rematará en Vilagarcía o día 6, despois de percorrer 2 etapas máis en Santiago e no Carballiño. A Vilagarcía será a etapa máis numerosa, con 68 persoas inscritas. Ademais, participarán 6 entidades da discapacidade intelectual a través das diferentes xornadas, entre elas a Vilagarcía con eles. Estarán co Club Xiabre de Vilagarcía e co Club Ciclista Monforte de Monforte de Lemos.
Como ben dixe antes, é unha marcha unificada, que quere dicir que participan tanto persoas con discapacidade intelectual como persoas que non teñen ningún tipo de discapacidade. E o objetivo principal é o de dar visualización ao deporte das persoas con discapacidade, é dicir, é un deporte aberto que está á vista de todos as persoas que viven en Vilagarcía e esperamos contar co ánimo e apoio de todo o povo. O que tratamos é de defender a imaxe positiva das persoas con discapacidade que non sempre se ve desta forma. Nunca se debe olvidar que as persoas con discapacidade están aquí, pero teñen os mesmos dereitos que as demás persoas. Unha vintena de disciplinas se integran as escolas deportivas da Pobra para este inverno. Remo, artes marciais, atletismo, xadrez e todo tipo de deportes para nenos adultos conforman a programación deportiva pro presente curso. Xa están abertas as inscricións para as escolas deportivas da Pobra durante o presente curso. O Concello oferta unha ampla variedade con ata 19 disciplinas para nenos e adultos. A Concellería de Deportes xestiona directamente as escolas de predeporte e fútbol sala, mentres que o resto son impartidas en colaboración cos diferentes clubs deportivos do municipio. E depois tamén contamos digamos, ca axuda dos clubs, que sin eles sería moi complicado poder desenvolver todas as actividades deportivas que se fan no Concello. Temos atletismo, baloncesto, fútbol, patinaxe, temos remo, temos tenis de mesa, xadrez, temos tiro con arco, temos xogos de mesa, é dicir, temos unha oferta bastante variada, incluso estamos mirando a posibilidade de ampliar algunha máis, ainda estamos cerrando esas posibilidades que anunciaremos un pouquiño máis adiante unha vez este cerrado. E nada, eu como concelleiro de deportes agradecer o traballo do departamento, agradecer aos clubs e aos técnicos por toda a implicación para poder dar unha oferta moi amplia e moi plural. En canto ás tarifas, establecense bonificacións para irmáns no caso dos nenos, mentres que os adultos tamén terán descontos se se apuntan a máis dunha escola. Hai ademais novidades no pago das cotas, que serán por cuadrimestre e non bimensuais como ata agora. Os prezos este ano cambia a modalidade, que antes as actividades para adultos eran bimensuais, agora pasan a ser cada 4 meses, ou sea, de outubro a xaneiro o primeiro cadrimestre e de febreiro a maio o segundo cadrimestre. As actividades darán comezo o día 1 de outubro e, bueno, as escolas deportivas tamén, algunhas xa están en funcionamento, como é patinaxe e atletismo, as pertenecentes aos clubs, e as demais darán comezo tamén o día 1 de outubro. Os interesados en participar deben entregar o formulario cuberto no rexistro do Concello ou a través da sede electrónica. O pago realizarase unha vez confirmada a matrícula. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. A actualidade volve mañá. Canal Rías Baixas a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.